Patrulla toda a hora pola mañán a recoller os argazos, as algas daqui da playa de las Terrenas. Que coña, xuntanse aí todos e empezan a recollela. Hai momentos nos que hai moitísimos, claro. Está preciosa, un montonazo de xente. Ainda non son as 8, e xa fai moito calor, pero montonazo de xente, tamén un montonazo de algas. Vou a buscar un supermercado fantasma que onte non vimos, viñemos onte á noite a ver se o víamos. Claro, por aquí un pouco desértico, un pouco raro, xente un pouquiño rara, porque o supermercado lindo xa pechara e queríamos un par de cousas. Entre elas crema protectora. Busquei en Google un super por aquí, La Plaza, pero era esta calle de noite por aquí pola beira da playa con pouca iluminación e as casas son basicamente así chalés residenciales. Xente un pouquiño rara, non sei se viña a colocarse ou que, acojonamos e demos volta. Acabamos comprando nun colmado total agua e ademais unhas empanadillas la mar de ricas que lle quedaba solo 2, co cal salimos ganando.